quen pasa cun día un río en Puntilla non hai nada. Aquela é a casa rural, Ai, sí. Sí, verdad? Que temos unha parroquia que cumpría a súa idea, que o pudimos lembrar Cándida Costa da Area, Ah, sí. Aquela é unha casa rural. Está moi ben, moi justo. que conforme estaba a costa ben se podía pasar. E esta casiña de aquí detrás son vascos. Mellor sería unha fonte ou un E que hai unha río para levar percorría máis a fonte eran as cousas primeiras para lle dar invertimento un farto de rexuveiras. Aquí, non? Porque ali xuntan solo un solteiras e máis casadas. Non fan máis que... Ahora hai que... Xa, vale. E ahora que hora é? Ah, vale. Moi ben. Vale. Moi ben, Dios lo pague. Na feira de San Amaro hai dúas pedras de asiento. Unha é pa namorar e outra pa pasar o tempo. Unha é pa namorar e outra pa pasar o tempo. Santo Cristo que teu fixen irmás das miñas caetanas. Cando estabas no meu carro, carallo que ben cantabas. Cando estabas no meu carro, carallo que ben cantabas. Pero mira a miña garganta, mira a miña garganta. Pero deses ainda hai máis. Que bonita. Si, yo, ese seguía outra. E ti que fai reiteiriño, e ti que fais todo bran. Os demais achando millo, e ti ca gaita na man. É deses cantares, o que pasa que mira a miña garganta como está xa. Mira, a ver, me estás cantando. A ver, che, que esta non é a miña voz, nem é a miña garganta, me cago en viola. Como non? Hei de ter que tomar un chupito. Ai, se queres co carro cante, ai, mollallo eixo no río, ai, que despois de ben mollado, ai, canta como un asubío, ai, canta como un asubío, ai, la, le, la, ai, la, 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 la. Ei veñen, ei veñen, ei veñen, ei van sardiñas fresquiñas da pola mañán, da pola mañán. Mañán, da pola mañán, ei veñen, ei veñen, ei veñen, ei van. Como é unha que di? Almorcei en Cardocura e de volver a xantar, se non me rime quen ten, quen non ten que me ha de dar. Non sabía esa. Se non me rime quen ten, quen non ten que me ha de dar. O cura chamoume Rosa, eu tamén lle respondín, desta rosa, señor cura, non as hai no seu xardín. A rimar arrimei, me fuma rimando, a casiña do cura con miño caldo. Con miño caldo morena, con miño caldo, a rimar arrimei, me fuma rimando. A miña nai cantaba a maneira dela como a min, facía igual que a min. Porque, a ver, nós non sabemos ni o gu, ni o a, ni o alto, ni o bajo. Nós tiñamos a cantamos, si. A ver, antes que se traballaba na labranza, auga nas villas non había, que non... Cando se puxe auga na nosa casa, bueno. Tiñamos aí o pozo de Dios gracias, que aquí en Pontella non había que non tiña, e había que ir ás fontes, bueno, un desastre, un desastre.
un desastre humano. Traballar e non sei tanto para qué. Xa, Pero había que facelo, non había outra maneira. é verdad. E eu andaba sempre cantando. Que ben. Sempre cantando. Eu cantaba na iglesia, cantaba na escola, cantaba... E antes escuitaba a radio, eu a desgracia miña moito clamei por unha radio de pilas. Pero non había con que, non me compraron. Porque eu quería marchar coas vacas, pero non houve tal a radio. Nada disso. Ti arreglate como poidas. Nada. É por eso que antes era unha proveza e unha necesidade. Mais que necesidade. Bueno, nada. Verou un barco en Berizo, na praia de Berizo, non, como lhe chamamos nós en Seiruja. Sí. Teria eu 8 niños, pouco máis ou menos. E o barco era de madeira. E veu enturrouse na area e despois viñeron, porque non houve mortes, que eu me acorde de sentilo, e levaron o motor, porque lle valía que no, o casco era madeira, va. E os de Berizo peleáronse para ir quitar o barco. A xente de Berizo, porque, bueno, era unha delicia. E daquela houve coplas, houve... E a miña nai cantaba. Os de Berizo bailaban a muiñeira na area, pensando que o casco solo iba a valer unha chea. Alo vai todo Berizo, traballando noite e día, e levaron bois e vacas, cada un co que tiña. Por moito que golpearon, o barco non se arrastraba, botaban a culpa toda, a forza que lle faltaba. Ordenaron dir e corme, e falalo na audentía, non lle gustaba facelo, sin saber lo que valía. Houbo quen se emborrachou, de paso que se engañaba, que lle volaba o sentido por culpa da millonada. Eso foi dese barco de Berizo. Eu pasei no ben abondo, pero que me gusta cantar e cantei toda a vida. O meu home non lle gustaba que cantare. A ver, porque eu canto que sei na cama. Claro. Porque eu estaba mirando para a televisión, que era as películas, e dixo, oh, Virgen do Carmo. E veu-me un cantar a mente e empecé a Teresa de cantar. Ou porque non queres, ou porque non sabes, ou porque che faltan as habilidades. E cando rompín a perna, claro, fui para o hospital normal. E puxeron meio os ferros. E bueno, cando entrei en quirófano, claro, atormentaronme da mitad para baixo. E eu estaba, mira, meu madre del cordero, dade-lhe unha man de pintura a este conto, che, ai, Jesús, cousa máis fea. E había dúas asistentes, supoño que sería a malo que me operaba. E claro, poñenche a sábana por arriba, aí para que non vexe a pantalla, e daquela dixeronme, logo usted de que zona é? E eu son dunha aldiña, de ali cerca de Malpica. E dixome, aí vamos nosotros a la playa. E yo, aire de Sebrainas, dixome ela. Es que mi compañera es asturiana. Mire, deille en cantar. En Asturias no me caso, en Gijón lo pongo en duda. E ven o médico veixo e puxose así. E dixen, doutor, usted ha de estar pensando que dixo que tiñame que poñer aí uns tornillos. E en vez de poñerme na perna, que sería mellor poñerme na cabeza. E eu, non se preocupe que eu son así. Pois na habitación había unhas señoras tamén, ben. E eu tapaba a cara. Cantaba, eu cantar que me viñera á mente. E había unha señoriña, viña unha filla desas, como digo, desas mexabonquiño. Mexa pouquinho. Ai,
Meu Jesús. Desapercibime que irías mieles. Ese bobiño. Bueno, no sé qué, no sé cuánto, Teresa. ¿Qué pasó ahora? Yo me voy a ir a la misa. Bueno, moviño, bueno, bye. Empezaba yo. Mientras que yo voy a misa, gran cuidado has de tener. Mira que los pajarillos todo lo echan a perder. Entran en el huerto, comen el sembrado, por eso te encargo que tengas cuidado. Dime, Teresa, te voy a hacer una pregunta. Pregunta. ¿Tú los cantares los inventas o los sabes? Porque, claro, para cada palabra, diño, non o son eu así. Eu ti tranquila, vai rezar que a reza pola burda tamén. Mire, eu cantara máis ir de carnavales. Sí, tamén che gustaba Entroido. Ai, madre, Sí. ainda fun este ano. Ai, sí. Mira que non. Eu teño que andar con moito cuidado porque a xente parece que eu estou... A ver, ven por aí un antroido e se choco con ela igual, niño por o carajo. Eu... Pero vas vestida. Sí. Ai, me falta luna. Este ano, ai, Jesús, mire. Temos un feado grande, que é grande. Está todo a tope de traperido o antroido. Porque a fajo eu. Ai, sí. Cajo en diola. E este ano díxome a miña filla, mamá, imos ir imos aos antroidos a Larache? Vamos. Pero mira que non haxa moito que andar, que eu andar fastidiame. Xa. E dixen eu, bueno, visto un pantalón de noso puñal, amarrei un cordel e vas unha camisa por riba dele, unha camisa dele, é unha careta, non levei máis. Todos eran a quitar unha foto. Que ben. E dixeme, mire, podo quitar unha foto? Si, hombre, sin problema ningún. E eu souberas o que non son eu. Pero é unha careta moi fea, Jope, tío. No, Imos comer despois. despois proban aquela, pero non me saliu moi... Debía lle botar un poquinho licor ou algo, porque está sosa. E non lle quixen botar moito azúcar porque para non engordar. E entonces está... falta lle algo. No, esa sí que está rica, A ver, esa vamos sí, a esa de probar. zanahoria. Burro da Rexubeira, o máis grande do lugar. Cun paus, fame e traballos, tuvo pobre que enfermar. Un día botou 1000 contas, xa farto de padecer. E aunque fora por chiste, doulle a gana de morrer. Cargaron nun carriño a poder de 1000 traballos e tiraron os corvos no medio dos areallos. Pero fixo 1000 esfuerzos e tuvo valor abondo que marchou pra hacer pra Chousá con 4 corvos no lombo. Que non sabías ese? Non. Esa non. Ese non. E logo cal sabedes só. Vides cantar a que sabedes?